Saúdos, como están? A terraza cristalada que un establecemento hostaleiro instalou en Portafaxeira chega aos tribunais. O xulgado do Contencioso Administrativo número 1 de Santiago vende admitir a trámite a denuncia presentada por un particular contra esa estrutura que no seu día xa motivou múltiples críticas por parte da oposición. Aínda se descoñecen os detalles da querela, pero o Concello xa lle tivo que remitir ao xuíz Vázquez Taín toda a información sobre a terraza. A denuncia foi presentada polo abogado compostelán Alberto Torreiro e polo de agora descoñécense cales son as súas argumentacións. En todo caso, non é a primeira vez que se pon en dúbida a legalidade da estrutura. Antes fixo o PSOE, que entende que a terraza atenta contra o plan especial do casco histórico e supón a privatización do espazo público. Ademais, os socialistas falaban de informes contrarios á súa colocación, mesmo un dos bombeiros. Todos estes argumentos foron rexeitados polo goberno local, que hoxe volveu a amosar a súa tranquilidade pola admisión a trámite desa denuncia particular. A concelleira María Pardo asegura que o seu departamento actuou en todo momento conforme á legalidade. Y que se va a enviar a lo largo del día de hoy la información solicitada, pues demostrando la total colaboración con la justicia y nada más te puedo decir en cuanto a la querella. No te conozco el contenido de la querella, me gustaría conocerlo, pero no estoy personada y no tengo conocimiento de los términos de la misma, con lo cual no puedo valorar en qué se basa, pero sí puedo transmitirte la total confianza en el trabajo realizado y que se ajusta todo a la legalidad. Non imos moi lonxe da polémica terraza porque a Xunta de Goberno acordou hoxe retirar a pantalla situada na entrada do Parque da Alameda e tamén a que se ubica na Praza de Galicia. Fai 9 meses despois de que os dous monitores deixaran de ser utilizados e 5 anos despois de que expirara o contrato ca empresa que as instalou. Deixaron de utilizarse hai tan só uns meses e iso que o contrato coa empresa que instalou as pantallas da Alameda e da Praza de Galicia rematou aí xa 5 anos. Agora os monitores van ser retirados por orde da Xunta de Goberno. O Executivo entende que os dous dispositivos eran utilizados para facer propaganda en tempos de Sánchez Bugallo e critican especialmente a pantalla da Alameda porque atenta contra o plan especial do casco histórico. El contrato terminó ya hace 5 años y estaban en precario hasta este momento, sin pago de canon y bueno, pues se utilizaban para pasar, aparte de publicidad y información, pues para pasar información y publicidad del Concello de Santiago en su momento por el señor Bugallo y su equipo. Entonces se solicita la retirada, puesto que no funcionan, puesto además que son unos mamotretos y afean muchísimo las dos zonas en las que están y porque además una de ellas está en Portafaxeira, afectada por el plan especial y nunca el plan especial ha permitido la instalación de este tipo de elementos. María Pardo adiantou que a Concellería de Promoción Económica e Turismo ten sobre a mesa as propostas de varias empresas para instalar novas pantallas informativas. Segundo dixo, en ningún caso estarían ubicadas no casco histórico e utilizaríanse monitores cun menor impacto visual. A marxe deste asunto, a Xunta de Goberno deu conta dunha sentenza que desestima o recurso presentado por Urbaser contra o Concello en relación aos gastos derivados da folga da recollida do lixo de 2010. Así, a empresa terá que pagar os 120.000 euros que cobrou Traxa polos traballos que acometera para reducir o impacto dese paro. Mais cousas, Santiago conta dende hoxe co seu primeiro punto de repostaxe de autogás na gasolineira de San Caetano. Segundo os cálculos de Repsol, xa hai máis de 1.500 vehículos en Galicia que utilizan este sistema moito máis económico e respectuoso co medio ambiente. Con máis de 21 millóns de vehículos no mundo, o autogás é cada día máis a mellor alternativa aos combustibles convencionais. En Galicia son 1.500 os coches que utilizan este sistema, pero conforme pasen os meses poderían ser moitos máis. E que para contar cun coche con autogás non fai falta mercar un novo vehículo, xa que a adecuación pode custar 1.500 euros. E as vantaxes son moitas a nivel económico e, por suposto, medioambiental. Una economía que nos puede llevar pues desde un 10-15% hasta cifras del entorno al 40%, según hagamos la comparativa con el gasto equivalente de un vehículo diésel o de un vehículo de gasolina, pero no es esta la única ventaja. Desde el punto de vista medioambiental, indiscutiblemente también el producto presenta clarísimas ventajas, tanto en lo que tiene que ver con emisiones de CO2 y su efecto invernadero, como con lo que tiene que ver con todas las emisiones de partículas y la influencia directa en la calidad del aire de nuestras ciudades.
A gasolineira de San Caetano conta co primeiro punto de repostaxe de autogás de Santiago. A inauguración asistiron o presidente do Consello de Administración de Galuresa, Manuel Martínez Antelo, e o alcalde Ángel Currás. O rexedor recoñecía que as administracións deben revisar as súas flotas de vehículos para seren máis sostibles. Y en este sentido no me olvido de un aspecto que creo que también es clave, que las administraciones públicas y desde luego la administración local también tendremos que tener en cuenta el impacto energético y medioambiental en la adquisición de nuestra flota. En Santiago calcúlase que existen 250 coches con autogás. As previsións do sector para 2015 sitúan en torno aos 3.000 o número de automóviles que se moverán con este sistema en Galicia. Un dos sectores máis pioneiros á hora de apostar por novos combustibles é o taxi, con 200 vehículos circulando pola nosa comunidade. E a directora de Cáritas Brasil visitou hoxe Santiago para coñecer os proxectos que a organización desenvolve na nosa cidade. Entre eles, Cristina dos Anxos interesouse especialmente polo proxecto Vagalume, que atende ás mulleres que exercen a prostitución. Con máis de 180 diócesis, Cáritas Brasil é unha das organizacións asistenciais máis grandes do mundo que traballa a economía solidaria nun país con altos índices de pobreza e violencia. A súa directora viaxou a Madrid para asistir onte a unha reunión da rede de organizacións cristiás contra o tráfico de seres humanos e hoxe quixo achegarse a Santiago. A súa intención era coñecer polo miúdo o proxecto Vagalume, co que Cáritas atende ás mulleres que exercen a prostitución en Galicia. Viemos com uma tarefa específica aqui para conhecer um pouco mais do trabalho com as mulheres em situação de prostituição, mulheres com situação de tráfico, não? E estamos conversando aqui com alguns programas como Vagalume, e onde se é possível entender um pouco como se dá esta realidade de trabalho com as mulheres brasileiras, especialmente. Cristina dos Anxos falaba con Correo TV na visita que realizou a sede de Cáritas Diocesana de Santiago. A directora de Cáritas Brasil, que estivo acompañada pola coordinadora da pastoral da muller marxinada, a Irmá Roseli, tamén puido coñecer de primeira man o labor que se realiza cos máis necesitados no centro Vieiro, onde ademais de atender as necesidades máis básicas, se ofrecen cursos de formación. Cristina dos Anxos tamén tivo tempo de realizar unha visita privada á catedral co deán Segundo Pérez como guía de excepción. E hoxe tamén coñecíamos que FSC Inserta, a empresa de recursos humanos da Fundación 11, xerou ano pasado en Galicia máis de 300 contratos para persoas con discapacidade. Máis da metade deles foron de empresas non vinculadas ca Organización Nacional de Cegos. FSC Inserta celebrou esta mañá un almorzo de traballo no Hostal dos Reis Católicos con representantes de varias empresas e entidades públicas. No seu transcurso, a entidade explicou tamén que o ano pasado organizou en Galicia case 150 accións formativas para mellorar a empregabilidade das persoas con discapacidade, accións nas que participaron case 1.300 alumnos. No conxunto de España, a empresa de recursos humanos da Fundación 11 conseguiu contratos para 7.100 persoas con discapacidade. En 2 semanas, FSC Inserta inaugurará un novo portal web para establecer unha comunicación máis áxil cas empresas e que estas poidan transmitir máis facilmente as súas ofertas de emprego. A súa dirección será www.portalento.es. Por terceiro ano consecutivo, Santiago e varios concellos da comarca participan no Club de Debate, que nesta edición inclúe 8 municipios. Trátase dunha iniciativa posta en marcha polos departamentos de normalización lingüística para que os rapaces de entre 14 e 16 anos demostren as súas habilidades comunicativas en galego. En breve celebrarase a fase da comarca de Compostela, de onde sairán os 2 equipos que compitan na final. No Club de Debate 2014 haberá 4 fases previas, unha por comarca. Santiago, Teo, Ames, Rois e Carballo forman un dos grupos, mentres que tamén participan Ferrol, Pontevedra e, como novidade nesta edición, o Carballiño. O obxectivo desta iniciativa, dirixida a estudantes de entre 14 e 16 anos, é que os mozos e mozas mostren a súa fluidez comunicativa e as súas capacidades para a oratoria. Esta mañá, a concelleira Compostela de Normalización Lingüística, Rebeca Domínguez, amosouse moi satisfeita de que se poida facer unha actividade deste tipo entre varios concellos.
Gustaríame amosar a miña satisfacción por poder contar e por colaborar un ano máis, por terceiro ano consecutivo, entre concellos, por levar a cabo unha actividade conxunta entre diferentes administracións, porque sempre me parece positivo, sobre todo cando se trata dun proxecto como este, dun proxecto que me parece máis que rendible, destinado á mocidade e que este ano pretende demostrar que se pode vivir en galego. Na mesma liña expresáronse as concelleiras de Normalización Lingüística de Ames e Teo, Eugenia Martín e Carme Hermida. As tres valoraron o feito de que o tema escollido para debater sexa "Pódese vivir en galego". Sabedes que o Clube de Debate o que pretende fomentar, premiar o correcto uso do galego en contextos de formalidade. É especialmente interesante que coa iniciativa esta do Clube de Debate que se poidan realizar varias edicións, é dicir, que os grupos todos os grupos poidan participar en varias fases da competición. En total, na competición participan 21 equipos que xuntan 176 rapaces e rapazas. Para a final, que se celebrará o día 26 de abril en Ferrol, clasifícanse 2 grupos de cada comarca. En páxina cultural, imos ata a Fundación Granel, que acolle dende hoxe nova exposición Crise de Identidade, é unha mostra comisariada por Ángel Calvo Ulloa e que reflexiona sobre a identidade propia e allea o concepto de anonimato. Para iso, botase man da obra dunha dúcia de artistas de distintas épocas e procedencias, capitaneados polo propio Eugenio Granel. Reflexionar sobre o concepto de identidade, sobre a orixe do individuo e sobre o anonimato. Con esta intención, o lalinense Ángel Calvo reuniu as obras dunha dúcia de artistas na sede da Fundación Granel nunha exposición bautizada como Crise de Identidade. Son pezas que crean un discurso común, pero non só iso. O espectador ten realmente a liberdade de dar a volta á exposición, a toparse con obras que non é unha exposición de documentos, de documentación, é unha exposición de pintura, é unha exposición de vídeo, de escultura, e o que temos é un fío conductor, pero por outra parte é un fío moi finiño, polo que podemos casi tantear a exposición sin a preocupación de ter que estar entendendo o que di en conxunto, senón do que cada peza pode dicir. Na mostra participan artistas de orixes e épocas moi distintas como Din Matamoro, Fermín Jiménez Landa, Kepa Garraza, Alén Urrutia ou Tamara Kusselman. Tamén se integrou na exposición o autorretrato que Eugenio Granel asinou en 1944 e que se considera unha peza paradigmática do surrealismo. Crise de Identidade poderase visitar ata o 23 de marzo. Pois ademais de visitar esta exposición na Fundación Granel, teñen outras cousas que poden facer en Compostela. Dámosles algunhas ideas na nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén as previsións do tempo pros vindeiros días, cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia estará mañá nunha situación intermedia entre un anticiclón e unhas borrascas con ventos do oeste que aportarán aire húmido. Así os ceos estarán máis anubrados canto máis oeste e poderíase rexistrar algunha chuvia feble. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do oeste. No sábado amenceremos con ceos cubertos e chuvias febles que irán remitindo a partir do mediodía. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. O vento será frouxo do oeste.
Durante o domingo unha fronte irase achegando polo litoral atlántico facendo que os ceos se vayan anubrando co paso das horas. Cara a noite as chuvias serán xeralizadas en todo o país. O vento será moderado do sudoeste e as temperaturas manteránse sen cambios. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos, pero non se agardan chuvias. O vento será frouxo do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. A temperatura mínima será de 7 graus e a máxima quedará en 11. Para o sábado agárdanse ceos anubrados, con chuvias febles pola mañá. As temperaturas subirán lixeiramente e os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e do norte pola tarde. No domingo os ventos estarán anubrados con chuvias a partir do mediodía e especialmente intensas pola noite. O vento será do suroeste frouxo pola mañá e moderado pola tarde e as temperaturas baixarán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata que chegaron as novas doxe, poden vostedes seguir informados a través de calquera dos medios do grupo Correo Gallego e nós volvemos mañá ás 8:15 da tarde. Como sempre, grazas por estaren aí.